A praia de Nemiña atópase ao sur do Cabo Touriñán e é a máis meridional do municipio de Muxía. Trátase dunha praia con forma de medialúa, cun arco de 1250 metros desde o que se ven tres concellos da Costa da Morte: Muxía, Cee e Fisterra. Constitúe un espazo natural de grande interese ecolóxico, sendo posible diferenciar tres ecosistemas: a propia praia, as dunas que se estenden pola ladeira occidental do monte de Nemiña e a desembocadura do río Castro, á esquerda da praia, na ría de Lires. Esta praia reúne as condicións de vento e ondada óptimas para atraer durante todo o ano a numerosa xente amante do surf e do bodyboard de toda Europa. Moitos e moitas profesionais do surf cualifican a praia de Nemiña como o mellor areal da península para a aprendizaxe deste deporte. De feito, goza de gran fama a nivel nacional e internacional, polo que é común ver estacionadas caravanas con matrículas de países diferentes: Francia, Alemaña. Existen varias escolas de surf que ofrecen os seus servizos durante o verán. Ademais, en Nemiña pódense practicar outras actividades como as rutas en kayak. Doutra banda, cando baixa a marea, é frecuente a pesca con cana, na procura da robaliza na ribeira do río. Nemiña tamén ofrece opcións para gozar máis alá dos deportes marítimos. Na súa contorna hai unha senda litoral que une a aldea co Cabo Touriñán. Por último, cabe indicar que 2 veces ao ano pódese ver desaparecer o último raio de sol da Europa continental. As datas en que este fenómeno ten lugar transcorren entre o 21 de marzo e o 25 de abril e entre o 13 de agosto e o 22 de setembro.